Tinti, en galego non se di cocodrilo. Non sei como non te pos colorado. Tan te poñendo verde, Tinti. É que non se di cocodrilo. Claro, teñen razón, esa sei na eu ben, dice crocodilo. Moito mellor así, deches no branco. Sí, e poñer verde a alguén é chamarlle a atención por non facer as cousas ben. E dar no branco é acertar. E por ser colorado, é para cando alguén pasa vergoña. Eu tamén as pasei moradas para aprender a dicir crocodilo. Sempre me trabucaba. Dicimos pasadas moradas cando nos custa moito traballo facer algunha cousa. Mirade, atopei este libro. Imos ter que levar ao hospital de libros ou haberá que mercar outro. Pois eu estou sen branca. Estar sen branca é non ter diñeiro. Eu tamén estou sen branca, Esther. Xa cheguei. A boas horas, mangas verdes. Iso dicímolo cando alguén se atrasa en facer algo, verdade, Esther? Exacto. Como vedes, as cores están moi presentes na linguaxe. Así que se queredes dar no branco e que ninguén nos saque as cores, non lle chamedes a Tintileo cocodrilo. É un crocodilo. Digo yo!